O BNG Noiés levará a través do seu grupo parlamentario unha proposta non de lei e novas interpelacións ao Goberno da Xunta en referencia á necesidade de instalar pasos de peóns e mellorar a seguridade viaria na estrada C550 ao seu paso pola localidade. Poñen como exemplo as zonas de Barro, Orro, Boa ou Vilanova, nas que, segundo eles, comprería actuar. Dende a formación inciden en que os argumentos esgrimidos pola Xunta para non realizar estas actuacións son excusas. A Xunta di que se teñen que cumprir 5 condicións. Estas condicións son que a vía sexa de 50 km/h, como veredes despois, é unha vía urbana, polo tanto cúmplese, que ten que haber beirarrúas a ambas marxes da estrada, cousa que tamén se cumpre, que ten que haber unha limitación, un aparcamento de 10 metros en ambos os sentidos, cousa ben fácil de facerse, non é así xa, que ten que estar a vía ben iluminada, como podedes ver, luminarias hai bastantes. Dende o BNG aluden a que seguirán coa súa solicitude ata que a Xunta decida actuar e dar resposta a unha demanda da seguridade viaria que partiu da propia veciñanza destas zonas.